Diría a xente que viñera ao Carnaval do Grove porque non se ve en outro lugar o que pasa aquí no Grove. Unha cousa é que eu non vi nunca. Eu tuve moito medo xa, así que caía todo abaixo. Iban con eles aquí, porque aquelo temblaba que daba justo. Como foi aquela comparsa? A posesión. No, antes. Eso foi o máis heavy que vivín eu no carnaval. Foron os payasos, todos foron os payasos. Isto vou non contar porque é unha anécdota bastante boa. Antes o jurado, o que pasou, verdad? Terra de Porto, válgame Dios. Así, eu que sei, 30 veces o Terra de Porto. O ano que mellor o pasín foi ese, sin duda. Terra de Porto, seguide, veñe, dalle Terra de Porto. Pero isto non o poñas. Foi o mellor carnaval que pasei eu na miña vida.